exemplo, un mercado municipal para edificios sociocultural multiusos. Bueno, como os comentaba na comisión, se presentou o prazo no mandaba o lunes 18 para presentar os proxectos, ¿vale? Na Diputación Provincial de Pontevedra, da rehabilitación do antigo mercado municipal do Concello de Morales. Entonces, aquí o proxecto se representa por un municipio multiusos, unha parte dun auditorio, unha parte dun centro sociocultural e unhas aulas. Bueno, non sei se vistes o proxecto, se tenes alguna duda. E tamén damos conta aquí da ratificación do decreto da alcaldía que se de fecha 15 de setembro, donde se acordou realizar a finalidade do proxecto de subvención denominada Proxecto Básico de Rehabilitación e Ampliación do Antigo Mercado Municipal para Edificios Socioculturales Multiusos. O segundo, solicitar para a súa realización unha subvención por un importe de 711.272,66 euros con cargo ao plan de investimentos que sacou a convocatoria da Diputación Provincial de Pontevedra. En terceiro, asumir o compromiso de aprobar o proxecto da obra e solicitar a substitución de licencias e permisos en caso de ser precisos e remitiros á Diputación antes do 30 de setembro, que era o plazo estipulado na convocatoria. E o punto cuarto, colaborar no seu financiamento chegando a cuantía de 177.815,77 euros con cargo a fondos propios e a cantidade que lle corresponde ao Concello nas sucesivas edicións anuais deste do plan do Concello. A máxima subvención que podemos sacar con este plan é do 30%, por eso é o cálculo que se fixo de 237.815,60. Alguna razón? Pois desde o Grupo Municipal de Manega, pois toda a nosa colaboración co Goberno Municipal para aprobar este proxecto e para ratificar a solicitude a calquera administración pública que poida colaborar na súa financiación. O que sí que nos pareceu unha burla foi que a raíz deste actuación na Praza de Abastos, na antigua Praza de Abastos, pois hubo un anuncio a bombo e platillo por parte do presidente da Xunta de Galicia, por parte da Alcaldía de Moraña, ao respecto dun compromiso ficticio, ao respecto da financiación desa actuación, de toda a actuación, cuestión que eu lle preguntei a vostede personalmente e vostede me confirmou. A nós nos parece unha burla que se faga un anuncio, bomba e platillo, vamos, a Xunta vai a colaborar, mesmo na acta do 4 de maio, vostede fai referencia a que hai un compromiso do presidente da Xunta para seguir traballando e estuveron analizando todas as axudas das consellerías, eso o trasladaron públicamente, pero nós a día de hoxe pois non sabemos que é o que vai financiar a Xunta, non sabemos nada destas cuestións. Entonces, esa crítica que creemos que é necesaria. E por outra banda, o outro día en comisión, vostede dixo que fora o proxecto que se lle presentara ao presidente da Xunta. Nós entendemos que se o presidente da Xunta fixo ese anuncio a bombo e platillo pois en torno ao mes de abril deste ano, e o proxecto está redactado de setembro deste ano, entón non nos caden as cousas, non nos caden as contas. E por outro lado, entendemos que é un proxecto que vostedes, como Goberno Municipal e como Partido Popular, tomaron a decisión de levar adiante, legítimo, evidentemente. O que nos parece, e facemos unha crítica constructiva, parecenos que eso de poñerle nome e apelidos a algunhas dependencias do que sería a infraestructura do edificio multiusos, pois que non queda ben, sobre todo no proxecto, porque esas cousas se varían. E xa cando un lle empeza a poñer nomes e apelidos, está clarísimamente indicando que é o que pretende facer aí. Unha crítica, nada máis constructiva. En todo caso, pois eso, toda a nosa colaboración por calquera actuación que o Goberno Municipal de Moraña pois vai a solicitar a outra administración. E nese sentido, bueno, nos entendemos que todas as administracións, sexa a administración, o Ministerio, Deputación ou a Xunta, pois teñen que se lle pode solicitar a axuda. O que non pode ser, o que non queda ben, desde logo, é fazer eses anuncios a bombo e platillo e despois lo vamos a pedir a outra administración. Que é lícito que lo digan todos, pero, claro, se nos puderan aclarar que parte vai a financiar a Xunta,
Pero a día de hoxe creo que non temos nada clarificador que nos digan, pois temos este compromiso non, que partida orzamentario, que plan de axuda temos, que é o que podemos dar. Temos un anuncio que vostede ratificou, nos confirmou, pero nada máis. E nada máis. Vamos a votar a favor. Nos tamén votar a favor, sumamos as críticas que falou o MNG, porque creemos que non se pode vender unha cousa antes de ter. Vendeuse que a Xunta iba a financiar a obra inteira e ao final estamos pedindo todavía subvencións para poder terminar. E tamén queremos que se deixe claro, bueno, aí xa se deixa claro para que van a ser os espacios, se eses van ser finalmente o seu uso, a zona para terceira idade, aulas, e que se vai facer pois cos outros edificios que temos para evitar duplicar espacios. Se o auditorio vai quedar como tal, ou da Casa de Cultura, que se vai facer con eles en Santa Xusta, que se vai facer, e iso vamos votar a favor. Bueno, lle respondo ás aclaracións que fixeron nas súas intervencións e, desde logo, si me ratifico en acta do 4 de maio de si tiña un compromiso do presidente de estudiar a actuación que se vai a facer nese edificio e nese concello. Mantive unha reunión con él e trasladei mediante unha memoria a idea que tiñamos para rehabilitar ese edificio e o uso que lle queríamos dar. E a día de hoxe non sabemos nin o que nos vai financiar a Diputación, o que nos vai financiar a Xunta de Galicia. Si, que sabemos seguro, é que a Xunta de Galicia xa nos financiou máis de 250.000 euros para o arranxo da coberta. E por do resto do proxecto non sabemos nin a Xunta de Galicia nin a Diputación habíamos en firme unha resolución de ninguna das dúas administracións. Se solicita as dúas administracións, porque a Diputación tamén se iba a presentar independentemente de que saliera este plan ahora novo para os concellos, se lle presenta as dúas administracións e son compatibles as subvencións das dúas administracións, ao igual que son compatibles con fondos propios do Concello de Moraña. Ojalá tuviéramos que renunciar a alguna, me gustaría renunciar a alguna, iso quere dizer que temos bastante financiación de todas as administracións para poder facer esta obra. Por lo tanto, eu entendo que a nosa obligación e a nosa proposta era recuperar ese edificio, darle un uso, o uso está descrito no proxecto, as dependencias están definidas no proxecto, é un proxecto básico, hai que desarrollar agora o proxecto de execución, pero en ningún momento se vai a duplicar ninguna actividade, se van a aplicar a Casa de Cultura, na que se está levando a cabo agora, pois para un rediseño según as necesidades que teñamos e as actividades que se están levando a cabo no noso concello. Por lo tanto, pues bueno, o que non me quedaba claro era a que se refería desde o BNG a poñerle nombres e apelidos. A que? Algúnas dependencias van que poñen que van destinadas a determinadas cuestións. Entonces, a nos parecenos que eso hai que decidirlo a posteriori, no proxecto. Sigo sin entender. A que alguna dependencia ten? Hai dependencias que teñen nombres e apelidos. Con nomes de asociacións concretas ou te refieres ao local de terceira idade? Sí. O local de terceira, claro, porque vai a ser destinado a ese uso. Pero eu considero que esas cuestións hai que evalualas de todos, valoralas, porque tamén hai un tecido sociocultural importante. Por suposto, que se vai a dar cobertura tamén. Claro, hai que dar cobertura a todos. Efectivamente, e hai máis locales a estes. Teñen dereito, todo o mundo ten dereito, pero se é un edificio multiusos, tenemos que habilitarlo para todo o mundo. Se empezamos xa a poñer nomes e apelidos concretos, estamos coartando as posibilidades de que outros colectivos poidan disfrutar dese espacio multiusos. Nese edificio vai a disfrutar toda a población de Moraña. Hai unha zona que vai ir destinada a eso, como hai outra zona de outros sitios que vai ir destinada a outras asociacións. Ninguna asociación se vai a quedar sin poder disfrutar dos locais públicos do Concello de Moraña como pasa hasta ahora. Por lo tanto, eu non sei por que ese problema de que vaya fijada aí un local que non dixen que era un problema. Non, eu vou aclarar, porque decía que non o estudiáramos, sino desde o goberno si se estudiou e se decidiu. No, ao revés. Desde o goberno si se estudiou e si se decidiu. Precisamente, son decisións unilaterais do goberno municipal sin evaluar todas as consecuencias sin falalo. Simplemente lle entran as presas cando hai que presentar o proxecto porque temos que pedir unha subvención. Se non falan con nós para nada, nin con nós, e creo que tampouco o grupo municipal do PSOE, para nada. E
E estas cuestións, pois eu creo que son proxectos de envergadura, que son bons para toda a poboación de Moraña, evidentemente, pois eu creo que pois sería bo falar de isto. E se falou en comisións informativas, que é onde se hai que falar, se falou anteriormente con varios compañeros e se fala ahora aquí, que é onde se pode falar. Vale, entonces, para eso están as comisións informativas, para eso están os vecinos. Para eso están as comisións informativas. E o goberno decideu que era a mellor maneira de distribuir as necesidades que haxa a celeridade porque había que proxelos. De feito, hoxe, que é martes, nunha data nada habitual para fazer plenos, pois estamos facendo plenos porque é urxente para presentar. Porque só hai que facer plenos cando están postos. Non, hai que facer cando se necesita, hai que traballar, hai que traballar. Que derivou dunha urxencia que llevou ao goberno municipal. Non é unha urxencia. Non é unha urxencia. A cuestión é que usted ve como unha urxencia e lle molesta o mellor que se arregle ese edificio. O mellor se molesta, por eso ve como unha urxencia. Isto non é ninguna urxencia, é algo que se levamos traballando moito tempo nesto e xa levamos desde fai máis dun ano que se presentou un proxecto para arreglar a cuberta, ahora se está facendo. Non é ninguna urxencia. Xa é a segunda vez que nesta sesión de plenos que a mí me molesta que se arregle ese edificio. E non sei, porque a decisión, ustedes están dicindo a mí personalmente, entonces sí que se me está molestando, porque xa é a segunda vez que nos está dicindo, xa mo dixo, noutra sesión plenaria e hoxe, e xa me está molestando, claro que sí, porque non é certo. Porque todos son problemas, a hora de poder falar de esta simplemente, non son problemas, estamos dicindo que nos vamos a ter, vai ter o goberno municipal toda a colaboración para buscar toda a financiación posible donde sexa. En calquera administración. O que sí temos que criticar son eses anuncios de palabrería que titulares de prensa dunha realidade. A día de hoxe, eu que sepa, a diferencia é grande. Da Diputación de Pontevedra temos un plan destinado a concellos de menos de 20.000 habitantes para infraestructuras, pois, por exemplo, deste tipo. Eu da Xunta de Galicia, efectivamente, se fixo a cuberta, agora non estamos falando da cuberta, non sabemos. Tamén hai convocatorias. Nos únicos que sabemos é que hai un compromiso que anunciaron públicamente, pero non sabemos nada máis. Pero hai convocatorias para locales sociais, para locales públicos, pero desde o mes de marzo, abril, que fixeron un anuncio, non hubo convocatorias. Non hubo convocatorias. Entón, por que se comprou? Non. Bueno, pues foi un proxecto que lle presentou como lle presentan os 312 alcaldes que hai en Galicia tamén. Non só está o proxecto de Moraña ali, hai moitos. O que criticamos non é presentar o que se asegura que se vai a pagar. Non, é que mostrou un compromiso. Mostrou un compromiso para estudiar o proxecto, para estudiar a realidade e colaborar co Concello de Moraña na recuperación dese edificio. E falaremos cando o edificio este terminado e recuperado. Como falamos ahora que empezamos co proxecto, como falamos fai uns meses cando empezamos tamén ca... Se vai a convocatoria de xeitos, máis, con requisitos e nada máis. Procedemos a votación, votos a favor. Aprobaste por unanimidade. Punto número 2, designación de festas locais de servicio. ¿Cómo? Señores, designación de festas locais del servicio 2018. A proposta que se deu a Comisión Informativa é do 19 de xullo e o 13 de decembro. Alguna aclaración? Aprobamos, votamos a favor. Aprobase por unanimidade. Punto número 3, moción do Grupo Socialista sobre o asentamento da Vespa Velutina. A situación provocada nos últimos anos sobre o asentamento definitivo da Vespa Velutina en Galicia está a coller uns niveis alarmantes que afectan de xeito notable as expectativas da fauna local, froitos e principalmente na poboación de abellas meríferas. Dende a súa aterraxe no continente europeo en 2004, a progresión expansiva desta especie acabou por achegala ao norte peninsular no ano 2010, e pouco tempo despois, entre o 12 e o 13, empezaron a detectarse na Galicia costeira. Dada a súa capacidade de adaptación e expansión, esta especie comezou a tomar carta de natureza nos concellos costeiros desde o que se está espallando por todo o territorio da nosa comunidade. As características desta especie foránea
substanciadas nun gran tamaño e agresividade, converten nunha depredadora da Apis mellifera, a produtora de mel e polinizadora, causando un gran número de baixas nas colmeas co conseguinte alarma entre os apicultores galegos que se ven desbordados por esta incontingencia e poñendo en perigo non só unha relevante e crecente actividade socioeconómica, senón tamén as posibilidades de adecuada polinización. A pesar dos programas de localización e retirada de niños, estes teñense amosado como insuficientes, dadas as características reproductoras desta especie invasora. Independentemente destas accións puntuais, parece evidente que as solucións para controlar e estabilizar as poboacións de velutina pasan pola investigación, para dar con fórmulas de control que non teñen efectos colaterais na fauna e na flora. As condicións climatolóxicas deste inverno-primavera de 2017 están a ser especialmente favorables para a expansión desta especie tan dañina para as abellas produtoras de mel. A ausencia de frío non reduciu a actividade de moitos niños de velutina, nin reduciu o número de reinas procreadoras como viña sucedendo nos derradeiros anos, polo cal os apicultores están temendo un repunte de actividade da velutina. Por estas razóns, faise imprescindible redobrar e vehiculizar adecuadamente os esforzos para lutar con efectividade contra esta praga. A potenciación da investigación faise imprescindible, tanto para coñecer adecuadamente os comportamentos e características da velutina como para atopar as fórmulas adecuadas coas que combatela. O combate dunha praga coas características da velutina require unificar esforzos e contar con participación dos axentes implicados neste combate. Por esta razón, entendemos que a presenza e integración do tecido asociativo apícola galego é de gran interese para atopar as mellores fórmulas de combate e control da praga. Coñecer as características da praga por parte da poboación implica unha labor de divulgación que debe ir desde os centros de ensino ata a poboación en xeral. Por outro lado, o coñecemento das características da velutina, comportamentos individuais e colectivos, particularidades de niños e todo aquilo que supón un coñecemento certeiro desta praga é fundamental para as persoas que teñen a misión de combater. De aí que a formación específica do persoal que ten de combater é tan fundamental como necesaria. Outra das líneas de actuación fundamentais é a loita preventiva, a levar adiante antes do verán para evitar un maior número de niños primarios posible co cal axudar no control de individuos. Por iso, o PSDG presenta al pleno a seguinte moción, instando o Goberno galego a incluir os representantes do tecido asociativo apícola na Comisión de Seguimento da Problemática da Velutina, impulsar as líneas de investigación con suficiente orzamento e non duplicar líneas de investigación, potenciar os esforzos da loita preventiva na primavera para a máxima captura de raíñas, desenvolver un programa de divulgación sobre a praga para a poboación en xeral, ademais dun programa específico para os centros de ensino. Por en marcha un programa de formación para o persoal implicado no control e erradicación da praga. Ben, vai a defender a nosa posición do Grupo Municipal a minha compañera Eva Villaverde. Eu simplemente unha cuestión de carácter formal. O Grupo Municipal dos Socialistas de Galicia non é quen presenta a moción. Cuestión de carácter formal. En todo caso, defende a posición do Grupo Municipal do BNG. Eva. Nada, concordamos co Grupo Socialista en que a praga da vespa velutina se convertiu nun problema de primeira orde que hai que atallar e que hai que xestionar, tanto desde o punto de vista medioambiental como económico, incluso de saúde pública, pois o certo é que está collendo dimensións preocupantes. Por lo tanto, imos, como decía, non sei se dixeches, podemos apoiar a moción, imos votar a favor, pero deixando claro, que en todo caso, que o posicionamento do BNG a este respecto é de máximos. Parecenos que é incluso unha burla que continuamente a Xunta de Galicia estea facendo deixacións de funcións e cuestións que son da súa competencia en calquera dos ámbitos dos que estamos falando, que faga deixación de funcións e que unha vez máis bote balóns fora e poña a pedra no tellado dos concellos para atender cuestións que non son propios dos concellos, non son competencias propias e que en concellos como de Moraña supón un esforzo que non debería depender de nós. Moito máis cando aquí parece que queremos quedar sempre ben coa Xunta
e nos facemos concello colaborador. Isto implica que ten que ser unha agrupación de voluntarios os que teñan que atender mayoritariamente os avisos, quitar os niños, etc. Unha agrupación de voluntarios de protección civil e que provoca que en moitas ocasións ou non teñan a formación ou non teñan os recursos ou os recursos técnicos suficientes para facelo. Eu repito, o noso posicionamento é de máximo e creemos que debe ser a Xunta quen asuma todas as funcións e o financiamento de xestionar un problema de primeira orde como é o da praga da vespa velutina. En todo caso, imos votar a favor da moción do Grupo Socialista. Nos tamén vamos a apoiar a moción. Votos a favor? Aprobase por unanimidade. A segunda parte, control e instrucción da gestión polo pleno, de seguimento da gestión polo pleno, correspondencia oficial. Da Deputación Banda Infantil non de verdade? Rivadomia. Rivadomia, que non só aquí. O 23 de setembro en Salas. A de Cerdedo e igualmente en Salas. Esta, para que la mandada, estuvo de Campolamino, pero non tivo. Campolamino? Van a mandar a de Campolamino, sí. E a Nova Vida igualmente. 2.794,40 para a reparación dunha subvención de infravivenda rural. A Deputación 7.500 para o plan de programa de axudas a familias necesitadas. Da Deputación o programa Atención de Lazos 2017. Da Xunta de Galicia para o Obradoiro de Emprego Ulla 1 e 2 con Valga 279.959 euros. Da Xunta de Galicia para obras de restauración do muíño da súa contorna no Regato de Dirixón 31.996,59. Da Diputación comunicando que prorrogan as dúas bolsas de emprego da Enxeñería Técnica de Obras Públicas e a de auxiliar administrativo, ciclo superior administrativo. Da Xunta de Galicia xa a aplicación definitiva da concesión dunha subvención por importe de 29.26,66 para a obra de mellora da accesibilidade do Menguil Lapa de Gargantanas. E da Xunta de Galicia para a obra de instalación e iluminación pública na Pradeira de Santa Lucía da Feira 27.935,1. Informe sobre o cumprimento da Lei 15/2010 de luta contra a morosidade segundo trimestre de 2017. Moraña, 20,75. Menos. 3, decreto de delegación de funcións da alcaldía. Decreto de delegación para o período 22 de agosto ao 13 de setembro no que atenta a Código Social da Câmara. E roda de intervencións. Ben, iniciamos a nosa roda de intervencións preguntando, entendemos que sí, que teñen conhecemento do que está acontecendo na Rúa 6 ao respecto dos cheiros nauseabundos que provocan os contenedores. Entón, queremos saber que medida ou medidas vai adoptar o goberno municipal porque os negocios dos veciños desa rúa e eu diría que toda a población que pasamos por ali é unha cuestión xa de máxima urxencia. Separaron con el esa se lle previu, Xa, pero porque que non se pode votar, eu vou dicir, eu todo o verán estuve aí o jueves. que aquelo apetrinaba, non se podía nin pasar. Vale, estuve 3 semanas fora de Moraña, volvín e seguía aquelo que non se podía nin pasar. Entón, eu non sei, xa se falou con eles, eu quixera E ahora, que se eu non non sei se lle poderá notificar por escrito. os cheiros. E E a segunda cuestión é está o que votan na comunidade do plano. Foi. Para que venir o escrito. a segunda cuestión é que os cheiros, eu non sei o que votan, a mí me dá igual, pero aquilo evidentemente pois non se pode consentir. E a segunda cuestión é que esos contenedores, pois non sei como se está xestionando a recollida do lixo, o día, por exemplo, da Guadalupe,
esa rúa daba pena. Estaba todo ciscado de plásticos, de botellas, de todo, pero toda a rúa. Eu, de verdad, que eu xa tivera un negocio ali. Pero caería basura do contenedor o algo, e os Claro, animales igual claro. romperon algo. porque Claro, si a no, cuestión é nunca estaba que ahí. si deixamos, entendo, que o sábado e quedamos contenedores abertos, pois os animais, estas cousas, Claro, pero non hai recollido. o vento, esas cousas. Ah, Non sei, bueno, pois bueno, hubiera que bueno. editar máis No, si no, habrá que contenedores, verificar ou o fin de semana, pues, que hai se bote 50 metros posible. máis abaixo máis, ou non sei, pois, Pero os contenedores son solo de fresca, ¿no? No, no. Es que el fin de semana sí que echan la basura igual y queda todo el fin de semana. Claro. Los perros sí que van. Pero es que, de hecho, repito, aí abaixo hai eses e hai enfrente do día, o sea, por poboación os contenedores están... O que pasa que se ten dito en varias ocasións que non boten solo ali, se ali está cheo que boten no abaixo, pero que non rebose ali, pero... e os cheiros, eu, la comodidad. a parte das medidas que di vostede, comunicarlo a Isaac, comunicando as empresas que poden depositar eses residuos precedeiros ali, que se pase con máxima urxencia a limpiar tanto os contenedores como a rúa, porque os líquidos lixiviados que quedan no contenedor ali siguen chillando. Non sei estes días, a verdad que non pasei por ali, pero creo que o sábado aquelo aínda... Eu entendo que hubo comerciantes, e supoño que vecinos tamén, que chamaron aquí a comparecer para dar conta da situación. Segunda pregunta, queremos... que pasa cos taxis? Que pasa aí? Ao respecto do traslado. Ah, sí, está Porque digo, porque pasou todo a primavera, pasou... Estamos pendiente da comisión telefónica. Espero que esa cuestión de pouco tempo está ahora. Os trámites que se fixeron para cambiar a línea. Confirmas en todo caso Sí, a... xa está confirmado, sí. Bueno, Sí. non sei, a Rúa 1, pero ali, no trámite aquel... No trámite interno do BBV e en Está o sentido BBV. contrario á circulación que tengo ahora. Además. En sentido contrario. Sí. Bueno, aí... Hai A que proposta discutir de que tiña esta doble lei. sentido. No, esa non ten doble sentido. Tamén tampouco, pero bueno, non era verdade. Ben, terceira cuestión. Que... No, esta placita da Rúa 1, co BBV, no está o BBV, a calle de San Xavier. Que, Sí. que previsión me decía do tema da comisión, O último trámite que se fixo foi fai 15 días, agora teñen que facer a conexión, vale? Porque, bueno, en principio se había que poñer un poste, iba a ser en aire dixemos que non, hai que facer un subterráneo e hai que coller cometida desde outro lado, hai que facer unha pequena zanja. yo tengo o teléfono, aproveitando a conxuntura, a cargo de que non hai Está na parada de taxis. pero Desde que sempre. non pode ser municipal. Noutros A ver concellos que é nunca municipal. antes sei, porque cando Creo que pagan posto. estuvo aquí Son era Outros a niñera concellos, de Pero, por esos exemplo, en cada desdense eu creo que se vai Que concello? é un servicio, pois, Non sei, creo que son. a demanda, que tampouco, eu creo que realmente Chama a son, calquera. Chama a calquera por teléfono. Non, pero eu creo que o teléfono está máis para recibir chamadas. Chamar. Porque Estados os Unidos. os móviles, Va, Ponse solo de recibir, xa está. porque entonces... Mellor que sistema, levan gestionando moitos anos, pero No, bueno, a mí non se levan demora a chegou Madrid. nos, Levan a Madrid. Se bueno, demora pero nos, poden gestionar eles, pero mellor tamén pode haber habilitado algún tipo de línea de axuda ou claro, non deixa de ser un servicio bo para toda a población. É unha proposta constructiva. Bueno, hoxe, sí, no, hoxe en día cos móviles, sí, pero bueno, hai xente que ainda chama, sobre todo chama para que se hai un... Sí, a ver. Se hai unha parada para que... Terceira cuestión, que pasa ca luz pública no núcleo urbano de Santa Lucía? Pois pasa Porque onde mesmo, na Rúa 1, non sei, 9:30 da noite, 10 da noite, non sei exactamente, estaba... vamos días a ver, a las 7. os contadores teñen un rearme electrónico despois de que se vaya, pero solo rearman 3 veces, o sea, se hai 3 picos de tensión, despois xa non rearman, vale? Eso é o que pasou na Rúa 1, porque cando se vai, ainda que sea milésimas de segundo, teñe que rearmar e bueno,
interruptores para rearmar solo permiten 3 veces de rearme. Se hai 3 cortes en que sea mínima, depois xa non rearman automáticamente, vale? E despois hai algunhas zonas que se detectaron que o cableado pues estaba roto todo o proceso e se estuvieron cambiando zonas tamén. Pero non só pasou na Rúa 1 estes días, pasou en Amir, pasou en Lamas, pasou en Cubero, porque hubo varios picos de cortes de tensión e a nada que lle afecte ten que rearmar, non? Pero ten que rearmar, se hai máis intervalo, xa non rearmar automáticamente. E hubo máis, pois, cortes de tensión na propia línea. No, digo, non se pode solucionar unha sola xa tres. No, porque son os interruptores automáticos son de 3 de terreno. A ver, pasa cando pasa na línea de distribución de energía, que era a línea que ten para aquí, se non está pasando. Os outros cortes que hubo foi por problemas de cableado, de ruptura de cableado. Bueno, supoño que o Concello terá constancia dun dato que hai no lugar das casiñas. Sí. E que medidas se vai a adoptar para solventar eso? Porque, vamos, Durante un bache de repoñer cuando saltado, non? non é un bache, é literalmente un burato. Non é o que está abaixo? Está abaixo. A ambienta que se camiña? Non. Está entre o pilón e a casa de Lorenzo, para entendernos. Entre o pilón e na carretera? Sí. Aí hai un burato, pero un socavón. Na carretera no asfalto? Ah, sí. Na carretera no asfalto? Sí. Na marxe dereita. Todos os días por aí. Home, o xicar vou enseñar agora, non estou mentindo. Si entras por as Pondellas, entre a casa de Lorenzo e o pilón. Si entras por as Pondellas, non, Bueno, se vais por as casiñas, por as casiñas, está o pilón, Sí. e xusto está aquí o portal de Lorenzo, e aquí, Xa non lado na marxe dereita, No asfalto. no asfalto. Pues vou ir ahora por ali, porque baixo todos os días por ali. Pois ten un plástico destes, como se chama isto? Unha barreira destas blancas. Que ten unha protección. Sí. Vale. Esa é a conexión do alcantarillado de Mosco que ven de Pontellas e marcha para Portamos. Pero non está no asfalto, está na terra. Non está no asfalto. Hombre, pode coller unha esquina ou así. Sí. E que aquilo se vai ir todo, Sí, porque sí, aquele sí, terreno é moi húmedo. Eso conectarán ahora, xa. Rematar. Tú xa leva así tempo. No. Si o que digo é, pero si o que digo é o alcantarillado e que ten unha valla destas plásticas ali con unha protección, vale, pero iso está Unha barreira destas plásticas. Sí. Primeiro tuvo un ramo ali de... Sí. Os ramos non me acordo, pero Sí. a plástica, sí. No, digo porque aquelo como non atúen rapidamente, Sí. o socavón, aquel terreno é moi húmedo. E se vai indo, como pasa un camión un día ou unha excavadora ou un motor cargado. Creo que xa estaba ali. Cando se libera a depuradora que estaba ali ao lado de Lorenzo, que ahora xa non queda... E ao respecto do pilón que hai ali, preguntábamos xusto desde aquí a reloxe, ou a actuación, e máis, o patrimonio, pero para, non quero xa non Sí. Andamos por todo o café, chegaremos a... xa sei que andas por todo o día ali, non debiste ir, non? Porque ahora ya ahora. Xa se estuvo ao principio, sí. Penúltima cuestión, eu creo que hai que facer un protocolo de revisión cada vez que se monta unha carta ou calquera outra cuestión de terreno público, porque están quedando ferros, por exemplo, pois ao lado do parque dos rapaces aquí na Carballeira. E esas cousas eu entendo que non costa nada, cada vez que unha empresa privada recolla as cartas, pois operarios municipais, policía local, goberno, membros do goberno municipal considere vostede que pasa a estar un mollo para a región, porque el día hai un ferro, estes días podeu quedar na carta do mercado, do mercado do domingo. E claro, ao lado do parque, pois non é o sitio máis axeitado que se non. Digo porque un rapaz pode dar un golpe, un rapaz ou un maior, porque encima non se ve, como hai empezado a verse a caída de follas e demais, entonces eu creo que ese tipo de cuestións
pois por norma debíamos xa ter ese tipo de, pois vamos ali, porque digo, porque unha vez pois vai a quedar tamén na esplanada de Mos, por exemplo, na zona pública, entendo, pode ir un coche e pois quedará sin roda, e bueno, para a suerte a roda podrá arreglar, pero un golpe dun rapaz ou unha persoa maior, pois, ou de calquera persoa, pois xa non pagan os maiores. E a última cuestión é se xa temos listaxe das persoas seleccionadas para o obradoiro de emprego. Terminaste para a selección? Sí? Sí. Pero non está todo, non? Falta... Un día deste vai explicar. Editor... Mañá. Tanto. Está aquí. Porque nós temos que mandar a Vigo é que manda isto. Está xa Porque a puntuación que aparecía no proceso, digamos, de admitidos, aparecía unha puntuación ese é un baremo que hai separados e despois da entrevista tiñan a definitiva. Sí. Está seleccionado, está por probar. Pero falta todavía o representante, non? Sí, E, bueno, nos referíamos sus alumnos. ás persoas Ese xa traballo. Mañá, ou pasado mañá, os estudantes se publicará xa a lista. as persoas Si chegamos, pois, para toda a votar. non me refería ao persoal Vale, que está O centro estamos e ese listado se nos pode pasar cando vai salir públicamente na página web, sí. Cando digo, nos autoricen que digo é que non ten represa. e que día dixeche? Mañá, pasado mañá, está en Vigo xa. Estamos pendientes de que Vigo nos diga ok, aí vai, xa está. Pois ten que mandar oficialmente. Pero vamos, está xa en marcha. Nos o primeiro que queremos propoñer polo cierre do parque infantil, que, bueno, na esquina de abaixo, que é un hueco entre a columna e o cierre, se vai poñer unha vez aí, Ah, eso claro, porque é bastante peligroso. Sí. Ademais, tiña un brazo e agora xa non tengo brazo. O brazo romperon, non sei. E Pero o brazo romperon porque romperon que na entrada. E ali tamén. Cando rompe o brazo tamén? E claro, tamén cerrado así e agora está. Pronto, o brazo. Ese se vai cerrar ou poñer unha malla na parte de abaixo onde estaba registrada. Aí é unha malla, Non non? se vai cambiar esa malla. Cambiou ese foi pouco un trozo que estaba rota. Pero... Vai que esa vai ser. Sí, sí. Non, porque tiña entendido que se iba a poñer outra de plástico. No. E a entrada do parque hai moitas máis que está un pouco aberto demais, iso agora que é máis difícil controlar, e ademais que non se deixa acceder con cans, e sen embargo así os cans que están soltos poden acceder ao parque, dormir debaixo da mesa, son ser cans que non están desparasitados. A porta quedaba aberta e os cans estaban Dormía igual, pero- se ten desparasitado un montón de veces ese parque. O peche que ten ahora un especial é ese que está, sí, sí. Ah, que é permitido tamén. Me pasa, perdón, Sí, sí. xusto na esquina que hai aquí, fixeron o corte que dai un anaco que Ese contra era o a que estrada e o corte está bastante peligroso. O corte de que? Do cierre. Porque plástico. tiña un brazo e rompeu. Porque rompeu o brazo, sí. Ah, pensei que o cortaran. No. Sí. No, que vi que rompeu. Ah. E falta o cacho de... Ese non Claro, entra. que falta os trozos de acera Porque que vai a era menos ali. o retirar o cartel. Hai un trozo que se vai a completar con plaqueta, con acera. Porque estaba aquí. O depósito das cociñas dos veciños, dime que, bueno, pues que estou eu, dime que ali cando se fixo o campo de fútbol que había un trato de facer a acera ata o lavadeiro e facer o depósito. No. No. No proxecto. Non. O proxecto que hai o proxecto. A obra era deles. Era deles. Sí. Pois que Está pasa ben, con eso, está- porque non se no, podía pues, facer está onde ben. estaba, que tiña que estar máis atrás. O proxecto é así. Teñen o proxecto finalizado. Xa está empregado. Sí. E a acera, O que nos queda pendiente dese acuerdo é a acera. A parte da acera que gasta no final. Rodeando o muro de Eso non se sabe como se... Sí, se fará, bueno, imagino que pronto. Pero bueno, todavía no está en previsión de estar, ¿no? Esperamos que sí. Pues se puede meter los presupuestos do ano que vem.
Bien.